Traballo do ferreiro é un traballo moi duro. Hai que traballar moitas horas para ganar pouco. Hoxe hai máis maquinarias e todo eso, pero en general é un oficio moi duro. Eu son Carlos Carballo Álvarez, natural daqui, da parroquia de Santa Eulalia, concello de Esgos, e son ferreiro. Aquí en Esgos, en tempos que eu xa non recordo, había dous ferreiros. E en casi todos os pueblos que fosen un pouco grandes, había ferreiros en todos os lados. Aquí, a zona nosa, era o típico como foi meu pai e meu abuelo, e o bisabuelo tamén, eran afiadores a maior parte da xente, en Castilla e en Portugal. E peneireiros, facían cribos e peneiras, ese é o oficio de aquí da zona de Esgos. Eu estou especializado na ferramenta de corte, coitelos, machetas, machadas, fouciños de todas clases, eso. Como vai dirigido así ás feiras, pois a xente máis ben é a xente labradora, que está escaseando, está empezando a escasear, e claro, esa é a xente que consume. A ferramenta, eu son dos que digo que se ten que vender sola. Non vale querer gabala, ten que levala a un paisano e que resulte ben. E entonces eso é o éxito. Nos, o carbón que utilizamos, o 80% do carbón que utilizamos, tránolo de Asturias. Pero hai un 20% de carbón que utilizamos vegetal, o sea, de uz, que chamamos nos torgos, que hai por aquí é unha zona de moita uz. Entonces ese carbón foi o que houbo toda a vida, dos ferreiros moi antigos. Aquí labramos un bruto, templamos e despois vai a moa, que é unha pedra grande con agua. Se afiáramos no ermeril, ese tratamento pode destemplar. En cambio, na moa, como esa refrigeración que leva non o deixa coller calor, pois queda o tratamento auténtico. Eu creo que unha ferramenta de ferreiro se leva un bo aceiro e un bo tratamento, é ben mallada, ben delgada, é ben afiada na moa de auga, non esmeril, na moa de auga, eso creo que non haxa que non poda competir en corte. Cando faz un oficio con gusto e che gusta realmente, pois procuras facelo o mellor que podas e tratar de mellorar cada día. Entonces, pois eu teño esmeril tamén para certas cousas, pero aprecio de afiar na moa porque o resultado final é outro. E a mí o que me interesa é que unha ferramenta que salga das miñas maus sea boa. Que tamén podemos ter fallos, claro, como todo o mundo.